Ola a todos de novo. Hoxe imos falar de probabilidade e ciencias forenses, pero quero comenzar con un poquinho de reflexión da clase anterior. Sabichedes que o que utilizamos en medicina forense hoxe en día para facer probas de paternidade, temas de identificación ou análisis de criminalística biolóxica son fundamentalmente microsatélites, STRs, autosómicos, na maior parte dos casos. Podemos facer tamén para algúns tipos de pericias especiais ADN mitocondrial, fundamentalmente para pelos e mostras moi degradadas. Sabedes que ten a limitación de que vale para probas criminais e para linaxes maternos, porque se transmite polas nais. Cromosoma I, que é importante particularmente para mesturas home-muller cando o componente da parte masculina é moi pequeno. E ten importancia agresións sexuais e moitos delitos. Sabedes que está todo tamén, cada vez utilizamos máis os SNPs, ten a ventaxa de que son moi pequenos, os amplicóns son máis pequenos e, polo tanto, compórtase mellor en mostras degradadas, pero ademais permiten outras aplicacións. E faleivos do fenotipado forense por ADN, que é unha parte que se investiga, que se utiliza na fase investigativa de procedimento, non na fase xudicial do procedimento. Sabedes que podemos facer algunhas características físicas, particularmente pigmentación e particularmente cor dos ollos e da pel, e pelo tamén. Podemos facer algunha outra, particularmente se o pelo é liso ou é rizo, algunha outra pero con menos exactitude. Somos bastante bons tamén en saber o orixe xeográfico, a ancestralidade do individuo que deixou unha mostra e tamén non malos en idade, aínda que con un porcentaxe de erro, pero pode orientar moitas veces a orientar para ver quen é o sospeitoso. Ábrense, como vos falei, moitas aplicacións novas, particularmente a aplicación da secuenciación de nova xeración está permitindo encontrar variación interna nos microsatélites, facer a vez microsatélites e SNPs e particularmente aumentar moitísimo a sensibilidade e analizar mostras que teñen moi poquinha cantidad de ADN ou este está moi degradado. Conteivos tamén que non é a medicina, a xenética forense non é infalible e a vida non é CSI. O último caso que vos puxen é paradigmático, este caso da Alemania, porque o que non nos pode dicir nunca un perfil xenético é como chegou á escena do crimen, porque pode ser ben polo feito delictivo, pero pode ser tamén como consecuencia de unha actividade totalmente inocente ou como que a consecuencia dunha transferencia secundaria ou terciaria a parte dunha terceira persona. O ADN pode aparecer nun lugar aínda que tú non estuveras nunca ali, porque fora levado por outra persona a que tocaste ou a que diches ti o seu ADN. Por iso é moi importante a importancia do contexto e tratar de relacionar o perfil de ADN ca actividade. É pouco probable que algúns tipos de evidencia cheguen á escena do crimen de forma inocente. Por exemplo, un roubo nunha xollería con cristales rotos e aparece un perfil de sangue, pois é bastante probable que corresponde a un individuo, é bastante claro que hai unha conexión entre o perfil do ADN e a actividade, pero outras veces para nada ten que ver. Un problema que temos sempre no laboratorio, unha posibilidade que sempre hai, é a posibilidade de contaminación. Traballamos con cantidades minúsculas de ADN, cantidades picogramos de ADN, cantidades subnanográmicas de ADN que pode estar no aire, que pode estar en calquera parte. A contaminación na escena do crimen é inevitable. A toma de mostras na escena do crimen é vital que non se contaminen. É vital tamén analizar a todas as persoas que estuveron en contacto ca escena do crimen por se fixeron unha contaminación cruzada. Pero hoxe en día a Policía Científica ten que traballar na escena do crimen con moitísimas medidas anticontaminación. Como pode dar un UCIsta ou máis hoxe en día a un paciente que teña esta desgraciada epidemia do virus.
Igual ocurre cando se fai o empaquetado e transporte ao laboratorio, hai que ter moito cuidado con isto, manter a cadea de custodia, que igual vos conto tamén outro día. E finalmente, o análisis no laboratorio ten que ser super estricto e moitas veces tamén prodúcense contaminacións cruzadas ali, aínda que se toman moitas medidas anticontaminación e moitos controis, sempre poden suceder. Acordarvos, por exemplo, do caso de Asunta, onde hubo apareceu unha mancha na rapaza, foi analizada nun laboratorio e apareceu unha contaminación cruzada porque tiñan feito nese laboratorio analizado unha prenda dunha agresión sexual semanas anteriormente, e ainda que fan medidas antidescontaminación, a contaminación cruzada sempre é posible. Pero ademais temos outros moitos problemas. Cando traballamos con cantidades minúsculas de ADN, moitas veces os perfiles xenéticos non son reproducibles porque a PCR produce efectos estocásticos e a interpretación é sempre complicada. Non vos pensedes que a vida real, cando hai unha mancha de sangre grande, unha mancha de esperma grande, un cabelo, non hai problema, pero cando son mostras de contacto minúsculas, mesturadas, é moi complicado. Mirade como pode influir cantidades minúsculas do ADN polo efecto estocástico. Estes son 3 perfis de ADN, 3 análisis do mesmo extracto de ADN, que están en cantidades minúsculas. Estes son STRs distintos, pero mirade que en este aparece unha banda, en este aparecen dúas bandas, en este, que aquí tiñan aparecido nada máis que unha banda, aquí aparecen dúas bandas. A interpretación precisa moita experiencia, moitos estándares, moita reproducibilidade, é realmente complicada. Os fenómenos máis importantes que poden aparecer nos electroferogramas cando traballamos con pouquísima cantidade de ADN son fundamentalmente 3. Os dropouts, que un pico por un efecto estocástico desapareza, drop-ins, picos que aparecen sin selo, e bandas stutter, que son bandas tartamudas, que é un efecto que teñen os STRs, que é bastante común. Traballamos, xa vos digo, con técnicas que son cada vez máis sensitivas. Iso ten unha cousa boa porque podemos traballar con mostras de contacto, mostras degradadas. Cal é a mala parte, a mala cuestión desto? Que estamos aumentando moito a probabilidade de contaminación e as dificultades de interpretación son claras e necesitamos modelos probabilísticos complexos para facer as interpretacións. En definitiva, a proba do ADN non é infalible, podemos confundirnos, podemos cometer erros, é importante medilo. Hai poucos laboratorios que teñen medido o erro interno dentro do laboratorio. O NFL holandés, que é un dos laboratorios mellores do mundo, é o único que, penso eu, que ten calculado con grandes volúmenes, e xa publicado desde fai tempo, cal é a taxa de error que ten no seu laboratorio, que ronda o 0,4% máis ou menos. Contaminación cruzada existe, o erro existe, e a proba de ADN por si sola non pode ser unha proba para culpar a alguén. Vou vos deixar na aula virtual unha lectura que penso que é moi recomendable. Nunha rede europea de excelencia que dirixen co meu amigo Peter Schneider, fixemos esta guía que é máis dirixida ao público xeral e aos xuíces, pero tamén penso que vos pode ser de moitísimo interese, porque contamos moitos casos, permite entender como hai que entender o valor da proba e como podense evitar malas interpretacións, os erros, e sempre ilustrado con casos daqui. Creo que vos vai resultar de moito interese. E onte vos contaba
que se está a facer dentro dos Innocence Project, que xa vos digo que tamén hai Innocence Project España. Decíavos que hai xente que está falsamente acusada e que moitas veces o ADN non sirve únicamente para incriminar, sirve tamén para exonerar. En Estados Unidos teñen un rexistro de exoneracións nacional que ten varios miles de casos de exoneracións. Pasa un pouquiño como o que contei antes no Innocence Project, o que é unha mala identificación por testigos aquí non sae tan alto, pero é un porcentaxe importante dos problemas. Falsa acusación e persurio é tamén evidente que é un problema grave. Official misconduct é outro problema. Pero mirade isto, que nos preocupou moito. Unha evidencia forense errónea ou erróneamente interpretada é un porcentaxe bastante alto dos problemas que hai. Isto sabémolo fai anos. Foi por elo que na última... Bueno, antes quero contarvos isto. Supoño que o saberedes, pero bueno, é unha pregunta que vos quero facer e que non tendes que contestar en aula virtual. Saberedes a resposta dentro dun momento, pero para que vexades como tenemos que analizar sempre críticamente absolutamente todo. Sin un análisis crítico do mundo que nos rodea, dificilmente podemos entendelo. Vedes estas dúas huellas digitais, estas improntas digitais, son idénticas, absolutamente idénticas. Cando son idénticas temos a idea de que veñen con seguridade do mesmo individuo e que non hai outro individuo que as pode ter deixadas. Os antropólogos, os odontólogos forenses fan análisis de marcas para ver si as marcas que deixou unha dentadura concreta son as que se corresponden ca ferida. Isto poden facelo con certa seguridade. Tamén sabedes que se fan moito análisis de balísticas, que de acordo cas marcas que deixou o percutor no proxectil, podese saber cal é a arma que a disparou. Isto é verdade ou isto é mentira? Quen dixo que non hai outra impronta digital igual no mundo? Onde están as probas? É porque o dio a xente? Porque que non di? Se hai tanta pericia forense errónea ou erróneamente interpretada, onde están os erros? Os detectores de mentira valen para algo. Intuitivamente este último que vos preguntei di que non, e os outros que vos comentei antes di que sí, que deben ter unha evidencia científica alta. Pero ninguén o mirara hasta que na última parte do goberno Obama, non creo que Trump utilice isto na vida, o goberno de Estados Unidos ten un comité, un consello asesor de ciencia e tecnoloxía, que é espectacular, e ocurríoselles preguntar as probas que empleamos en forense, en policía científica, son válidas ou non son válidas. Emitiron este informe que se queredes vos deixo tamén porque é moi espectacular. Esa primeira parte do report é impresionante porque fala primeiro que define cales son os requerimentos para que unha proba teña unha validez científica e unha validez na aplicación. A validez científica fundacional necesita replicación, necesita que estea basado en estudios empíricos e que teña fundamentos científicos. A nivel na aplicación é unha cousa distinta, ten que ver co control de calidade. Significa que o método é bo, pero pode ser aplicado na práctica de forma fiable. Que analizaron as probas forenses, máis unha serie de probas forenses, moi seriamente, analizando toda a literatura científica, todas as bases, e xa vos digo que aquí estaban involucrados entre os mellores científicos do mundo. O análisis do ADN, como xa esperábamos, dixeron que sí que teñen validez fundacional.
e que tamén ten validez na aplicación. Eso sí, tiráronos das orellas dicindo que os laboratorios teñamos que dicir nos nosos informes cal é o erro que temos e pedían unha maior transparencia e un cambio de cultura neste sentido. Xa vos digo que o único laboratorio que ten publicado neste momento as tasas de error é o NFI holandés. Análisis de mordedura para ver se corresponden ca dentadura. O informe di que non ten absoluto ninguna validez científica e que seguramente nunca terá. Análisis de pisadas, di que tampouco ten absolutamente ninguna validez científica. Análisis físicas de cabelos, compararon co ADN e viron que nada máis que hai un único estudio que é do FBI, polo tanto ten un sesgo de conformación e ten nada menos que un 11% de erro. Polo tanto tampouco vale absolutamente para nada. Análisis de armas de fogo. Tamén está di que non cumple criterios de validez fundacional. Non debería ser admisible, aínda que deixe esta decisión aos tribunais, pero hai que entender que prácticamente non hai estudios, nin ben diseñados, e que o erro que poden ter é como mínimo no único estudio prácticamente diseñado e que ten tamén un sesgo de conformación é de 1 en 66. Máis sorprendente, improntas digitais. Considera que está no límite aceptable, pero dúas cousas, que o erro é moito máis alto do que din. Estes son os estudios que se fixeron, os pouquísimos estudios que están feitos, e fixaros cal é a tasa de erro, que é altísima, e ademais di, como é normal, que pode valer moito ou valer pouco, e que, polo tanto, hai que dar a probabilidade. Neste momento empeza a facerse, non todas as policías de Europa o fan, pero si aquí polo menos algunhas, a Guardia Civil están empezando a facer e outras policías europeas tamén. En fin, pero se quería contarvos e deixarvos esta presentación tamén para falarvos da interpretación e probabilidade. Conteivos moitas maravillas tecnolóxicas, imaginadevos o avance que hubo nas ciencias forenses, que pasamos de prácticamente nada a todo. Foi de non poder facer máis que grupos sanguíneos, a aparatos sofisticados, SNPs, técnicas con unha enorme sensibilidade cos problemas que isto ten, bases de datos, un cambio que é de ciencia ficción. Pero, sin embargo, crédeme que para min o avance máis importante na historia das ciencias forenses foi a introdución da probabilidade para valorar o grado de certidume dunha proba pericial. Isto foi o gran avance e tamén o gran reto. Nos non damos hoxe en día un informe dicindo este ADN, este perfil de ADN pertence a este individuo ou é o pai, ou esta persona é o pai deste rapaz. Non, damos sempre unha probabilidade. Calcular a probabilidade, comunicar a probabilidade, e para os xuíces entender a probabilidade é outro grande reto. Non vos pensedes que é fácil, e nelo estamos. Este cambio que vos digo tan importante é un cambio filosófico total no concepto de pericia, porque foi pasar do que no seu momento chamei o forense artesán, que basa as súas opinións en experiencia, en modelos heurísticos, na intuición, e que dá un valor absoluto á súa opinión, en a que, ademais, o experto di este é o culpable ou este é o pai, a unha pericia forense científica moderna que está basada no coñecemento, nos datos, na comprensión do proceso, no razoamento, que sempre damos os informes en termos de probabilidade e que deixamos o xuíz tomar a decisión. O perito non ten que tomala, o perito ten que decir cal é a probabilidade da súa opinión, cal é a certeza da súa opinión, e o xuízo que ten que combinar iso con outras probas para tomar unha decisión. Vou vos poñer un razoamento, un diálogo entre o médico forense artesán
é unha científica forense moderna. El di, eu baso as miñas opinións no sentido común. Ela di, eu traballo nun marco lóxico de razoamento. El di, na miña grande experiencia no campo. Ela di, fundamentome en bases de datos de literatura científica e un conxunto de coñecementos compartido con outros profesionais. Vedes estas dúas follas de papel cortada. Un médico forense tradicional diría, en mi opinión, estes dous fragmentos foron parte unha vez do mesmo obxeto. Estes son eu que digo, é unha opinión bastante razonable, pero en que sentido é unha opinión dun experto? Un forense tradicional diría, fixen 1000 casos como este. Eu diría, e despois deste caso, dirás que fixeches 1001. Realmente a experiencia non vale para gran cousa. Moitas veces a experiencia non é máis que repetir os erros. Pero ele insiste, a correspondencia é obvia. Os xuíces poden ver por si mesmos que o que digo ten sentido común. Eu lle digo, en ese caso, para que necesitan a opinión dun experto. El tamén diría, estou absolutamente convencido hasta un grado de certidume moral, pero eu me pregunto, cales son as bases epistemolóxicas para esa convicción? En outras palabras, que base científica ten esa convicción? Vou vos poñer un exemplo de balística, ou porque xa vos digo que de huellas digitales xa cambiou, ou de huellas digitales. Mellor imaxina de calquera das dúas cousas, porque son campos moi equivalentes. Un experto en huellas diría, a impronta digital coincide ca do sospeitoso, ou ben as marcas que deixou a pistola coinciden ca do sospeitoso. Estes son eu que digo cal é a base para concluir que foron disparadas pola mesma arma. Aquí teñen que presentar a literatura científica que non a teñen e ver cales son as bases científicas nas que se basa a súa opinión. E se lle preguntas isto, unha pregunta póñese moi nerviosos, e din, se consideramos que debe ser o suficientemente raras, me parece bastante indicativo. É importantísimo, como di Informe PICAST, intentar progresar dunha cultura dunha opacidade a unha cultura de transparencia, porque nada menos que está en xogo a liberdade, que é un valor fundamental. Por que os xuíces deben considerar o que un científico forense moderno está dicindo? Porque intenta poñer ante o tribunal todos os datos e toda a literatura científica na que se basa a súa opinión, e porque intenta explicar o valor da proba desde a perspectiva da acusación e desde a perspectiva da defensa. Un forense tradicional diría, é o meu traballo axudar os xuíces a buscar a verdade. Ela di, é meu traballo considerar o valor da proba desde ambas perspectivas. El di, eu busco a forma máis simple de valorar a proba. Ela di, meu traballo non é ese. Meu traballo é dicir cal é a probabilidade, o valor da miña proba, balanceando a opinión da acusación e a opinión de defensa. E se o que damos non se entende ben, a probabilidade que damos non se entende ben, tamén o noso traballo é axudar ao tribunal a que o entenda. Un forense tradicional diría, creo que o pelo é do acusado. Nos damos unha opinión sobre a probabilidade de evidencia, dada a proposición da acusación e dada a proposición da defensa. É dicir, damos unha razón de verosimilitude, a probabilidade da evidencia dada a proposición da acusación dividido pola probabilidade de evidencia dada a proposición da defensa. Recordade, un experto en balística diría, as marcas na bala coinciden ca arma do sospeitoso. Ela diría, nos decimos tamén, o perfil de ADN da mancha coincide co do acusado. El di, a posibilidade de que outra arma coincida é tan pequena que pode ser descartada. Nos decimos cousas como a posibilidade de que esa persona de que outra persona tuvera ese perfil de ADN é de 1 en 1 millón. El diría, na miña opinión, foi a arma do sospeitoso que disparou a bala. Nos decimos,
Este non é o meu problema. É o xuízo que ten que decidir se o acusado quen deixou a mancha. Se vos fixades, os expertos en balística teñen unha escala de valor da proba discontinua. Cando coinciden as marcas, chamanlle match. E cando non coinciden, din que é unha exclusión. E no medio non teñen ninguna opinión. A proba do ADN valorase dunha forma estadísticamente continua. Cando a probabilidade é moi alta, a favor da proposición de acusación, vai ao seu favor. Decimos, é 1000 millóns a un máis probable que ese perfil de ADN veña do acusado respecto que veña unha persona ao azar da poboación. Pero pode ser o contrario, e pode ser a favor da defensa. E podemos decir tamén que non sabemos, que prácticamente é un que non ten ningún valor o que estamos observando. Un experto en huellas digitais ou en balística diría, pero que proba ten máis valor? A cuestión non é esa, senón a consecuencia de dos diferentes conceptos do problema de interpretación. Non ten sentido para nós definir un estadístico que equivala a certeza absoluta. Nós non decimos este pelo é o do acusado ou este ADN é do acusado, porque non hai unha evidencia científica para unha probabilidade. Imaginadevos que utilizades queredes xulgar a alguén porque fai trampas no xogo. De proba tendes unha moeda que vos parece que está trucada e lanzades a moeda. A proba pericial que pedides a un perito é lanza moeda. E o perito lanza a moeda e sai cara. Volve a lanzala, cara. Volve a lanzala, cara. Hasta aquí ben. Pode pasar por azar. Outra vez cara. Empezades a ter unha pequena sospeita de que esa moeda está trucada. Outra vez cara, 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 cara. Antes de chegar a 15 veces cara, estades moi convencidos de que ou esa moeda está trucada ou ten nada máis, ou ten dúas caras, porque seguides lanzando de cara, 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 cara. O vosso convencimento cada vez é máis grande. Pero a probabilidade nunca é do 100%. A probabilidade de que esos eventos se produzan por azar serán ao principio do 50%, despois do 25, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, pero nunca hai unha imposibilidade e nunca hai un estándar científico para decir a moneda está trucada, porque é unha decisión do xuíz, non do perito. O perito que ten que dar é a probabilidade e o xuíz que ten que tomar é a decisión. Eso depende de outras cousas e non únicamente desta proba. Isto falarei un poquinho máis adiante. Pero moitas veces a policía pregúntame, pero cando o ADN será tan seguro como unha impronta digital ou unha proba en balística? Normalmente é máis seguro, bastante máis seguro, pero seguramente unha pregunta mellor sería cando entenderemos a estadística das marcas nun proxectil como entendemos as do ADN? Pero non vos pensedes que isto o fixemos sempre así. Antes facíamos igual que os outros, que as outras probas. Cando coincidía o ADN, decíamos, cando coincidía non calculábamos probabilidade, decíamos, isto é unha inclusión, e se non coincidía, decíamos, é unha exclusión. Afortunadamente reflexionamos, meus traballos me costou convencer a medio mundo tamén, con outros amigos e outra xente de todo o mundo, e agora decimos cousas como a probabilidade de que o perfil de ADN da mancha proveña do acusado comparado cun home ao azar da poboación é de 15.000 a 1, ou de 1 millón a 1, ou de 2 a 1. Pero claro, cando empezamos a introducir isto, aos xuíces costaba de traballo, e gustabanlle máis os peritos que seguían falando de inclusión e de exclusión, porque lle daban o traballo feito. Eu iba aos suizos ao principio, estou falando da principio da década dos 90, e me decían, cando eu lle daba algo tan complicado como unha razón de verosimilitude, como un likelihood ratio, e decía, a razón de verosimilitude é de 15.000. A probabilidade de que o ADN veña do acusado respecto a un home ao azar da poboación é de 15.000 a 1. E outro perito decía, e del, pois claro que preferían outro perito. E decían, este sí que é bo perito,
O outro, menudos líos que me mete, me gusta moito máis os peritos que me axudan dinme as cousas claras. É que, desgraciadamente, particularmente en España, os papéis do xuizo do perito misturáronse e vai sendo hora de que empecemos a separalos. Os xuíces non lle gusta moito a razón de verosimilitude. No Reino Unido están moi acostumados, teñen máis tradición de probabilidade. Bueno, Valles Beiser a Dalí. Teñen palabras como odds que non teñen únicamente chance ou probability ou possibility, teñen odds que expresaron unha probabilidade como unha aposta, pero aquí non están acostumados e dime moito, non me veña con isto da razón de verosimilitude, non me podería dar a probabilidade de outra maneira, usando un porcentaxe, por exemplo. Eu lles digo sempre, está vostede seguro que entende correctamente un porcentaxe? Sabe que para calcular un porcentaxe, porque eles están pensando o porcentaxe a posteriori de culpabilidade ou de paternidade. E para isto hai que empezar a contar dun porcentaxe a priori. Desgraciadamente todavía hoxe en día, porque moitos xuíces non lo piden, e tiñamos que resistirnos máis. Damos moitas veces en informes de paternidade, afortunadamente non o facemos nunca xa en criminal, pero para que non nos mareen tanto, damos unha probabilidade a posteriori, pero explicamos no informe que partindo dun 50% de probabilidades a priori, porque un ten que partir dun a priori polo teorema de Valles para calcular un posteriori. Isto realmente é unha falacia e non o deberíamos facer, porque imaginademos unha paternidade que dé un 99% de paternidade con un 0,5% a priori. Se o a priori é 0,2%, a probabilidade é do 0,4%, é dicir, é máis probable que non sea o pai que sea o pai. Pero se a probabilidade a priori é do 0,7, é xa casi o 100%, é o 99,9 ou moito máis por cento. A probabilidade posteriori depende, polo tanto, completamente da probabilidade a priori e nunca se debería dar. E cando se explica aos xuíces e cando o entenden ben que deben ser eles os que dean ese a priori e que fagan eles ese cálculo ou que nos pregunten eles a prioris distintos, porque non debemos pensar por eles e debemos respetar o rol que temos cada un. Pero tamén me preguntan, e por que, en vez de decir, ese perfil teno un de cada 10 millóns, ou en vez de decir, a razón de verosimilitude é de 10 millóns a 1, por que non me di que eu fixen unha vez nesta presentación que non debería, un pouco aposta? Por que non me din ese perfil é tan raro que o ten un de cada 10 millóns na poboación? Eu, si quere que yo diga, digo yo, pero outra vez o problema. Está vostede seguro de que entende esa frecuencia sen entrenamento? Porque está demostrado que utilizando aproximacións frecuentistas, dando frecuencias, é moi fácil caer en falacias, é moi fácil caer en paradoxas lóxicas que son moi proclives a malas interpretacións. É moi fácil caer no que se chama a falacia do fiscal ou falacia da acusación. A acusación pode decir, imaginadevos que hai un asesinato, aparece unha mancha de sangue, está moi estragada, moi deteriorada, nada máis que podemos facer algún STR, e danos que a probabilidade que un de cada 100 individuos da poboación teñen ese perfil. A acusación pode decir, bueno, menos mal, a proba de ADN ten neste momento unha gran importancia, porque se un de cada 100 individuos da poboación teñen este perfil, quere decir isto que hai un porcento de probabilidades de que o sangue veña de outro que non sexa o acusado. É dicir, solo hai un porcento de probabilidades de que outro cometera o crimen, de modo que o acusado ten o 99% de probabilidade de ser culpable. Isto é o que se chama a falacia da acusación, porque a defensa pode decir unha cousa completamente distinta. Pode decir, a proba de ADN non vale para nada, porque se un porcento da poboación ten ese perfil de ADN e pensando que o criminal fora da Coruña, donde hai polo menos hai un millón de personas, hai outros 10.000 con edade de cometer o crimen con ese perfil, e con unha probabilidade de 1 en 10.000 non se pode condenar a ninguén porque ten un 99,9%
99,9% de posibilidades de ser inocente. Son falacias, pero non é tan fácil entender por que son falacias. É moi fácil caer intuitivamente nelas. Eu, se queredes, xogamos. E así vale de reto para a clase de hoxe. A ver como fago, porque podo facer con vos. Bueno, vou a ser neutral. E vou vos poñer un caso. Este susto que solgamos. Hai un individuo que é acusado dun crimen que cometeu. Este individuo que cometeu o crimen ten vos sodes todos xuíces ou ides xulgar. Non sei se este ano, tal como va a cousa, porque eu falara con Margarita Guillén, unha magistrada aquí de Santiago que ofreceuse a levaros a suizos. Espero que todavía poda ser posible, que non temos que estar, que teñades que estar aquí na casa todo o tempo, porque isto me encantaría, porque penso que sería de máis valor para vos casi que un curso inteiro de medicina legal. Pero bueno, sodes xuíces agora vos. Sodes xuíces do penal. Nun xuízo penal en España sodes magistrados nunha audiencia. O primeiro que quen entra, que se lle pregunta, é o acusado. O acusado é acusado de asesinato dunha persona. Vos preguntade as partes, a acusación e a defensa, fanlle preguntas, vos podedes facerlle preguntas tamén. Logo ven a proba testifical. Tanto a acusación como a defensa presentan testigos que eles de forma cruzada preguntan e vos tamén podedes preguntar. A terceira fase é a pericial. Logo da proba testifical, vos pensades que esta persona é moito máis inocente que culpable. Non vos convence nada, porque sabedes que as rodas de recoñecemento son bastante erróneas e ainda por riba confundíronse 20 veces. Non ten unha coartada clara, pero si confiades na súa muller que dixo que estuvo con el na noite dos feitos. En fin, que vos pensando en todo o que escoitástedes, se considerades cero inocente un culpable, é 0,5 tan culpable como inocente, porque sodes xuíces moi cultivados e sabedes de probabilidade, e sabedes a primeira regla de probabilidade. Para vos é 0,1, é dicir, é moito máis inocente que culpable. Pero logo ven a proba pericial, ven a policía e di: atopamos un pelo en riba do cadáver e mandámolo ao Instituto de Ciencias Forenses. Chámame a mí e digolle eu: pois efectivamente nos fixemos o estudio do pelo. Claro, únicamente se pode facer ADN mitocondrial e non rinde tanto como ADN nuclear, porque hai moitos haplogrupos que son moi comuns na poboación. Ainda tivemos sorte, porque ese haplogrupo de ADN mitocondrial teno o 1% da poboación. A acusación levanta a man e di: menos mal que atopamos algo interesante. Isto indica claramente que ele é culpable, porque se un de cada 100 personas nada máis teñen ese perfil de ADN, significa que este ten un 99% de probabilidade de ser culpable. Vos, como xuíces, ainda tedes sorte, porque a defensa tamén fala. Que pode non pasar, pode non pasar. E di: a min isto parece un disparate, porque se un de cada 100 ten ese perfil de ADN, isto non é nada. Si pensando que pode ser en Galicia, que hai máis de 2 millóns de habitantes, pensando que pode haber máis de 1 millón en edad de cometer o crime, pensando que fora galego, porque pode ser outro de fora que viñera, pois esta persona, este perfil ten 1 de cada 100, pois hai polo menos outros 10.000 que poden ter ese perfil. É un dos 10.000 posibles culpables. A súa probabilidade é baixísima e ten un 99,9% de probabilidade de ser inocente, porque nada máis que o que di isto é que é un dos 10.000 posibles culpables. E acabouse o xuízo e vos tedes que dar un veredicto. Bueno, a miña pregunta é:
primeiro facédela intuitivamente. A pregunta é, canto é para vos de culpable? Antes da proba pericial era 0,1, entendendo 0 inocente, 1 culpable. Agora canto se modificou? Estou seguro que se o pensades intuitivamente e marcades un número, por exemplo, se decides 0,01, penso que baixou a probabilidade, porque penso bastante na idea da defensa. Ou podes decir, subíome a 0,4 ou a 0,7, penso que é bastante culpable. Facedes isto primeiro. E o segundo que o reto é, a ver se podedes decirme cal é para o xuíz, cal sería para o xuíz a probabilidade de culpabilidade aplicando o teorema de Bayes. Pero seguimos. En definitiva, probabilidades a posteriori en porcentaxe. Non se poden empregar porque o perito non pode dar un valor a priori. Frecuencias. Aproximación frecuentista. Sabedes que son moi propensos a malas interpretacións e se facedes o experimento que vos dixe, primeiro intuitivo e logo calculado, saberedes como metedes a pata. Por lo tanto, a única posibilidade que temos, se o máis xusto e que todos estamos de acordo, é utilizar razones de verosimilitude, que tampouco son tan difíciles de entender. É dicir, cal é a probabilidade de ter ese perfil de ADN se a mancha vendo acusado respecto a outra persoa o azar da poboación que de 100 a 1. Tamén os xuíces nos preguntan, pero non me pode dicir que lle parece? Esta probabilidade que me di que eu non entendo moi ben, 15.000 a 1, unha razón de verosimilitude de 37.000, isto é moito pouco. Non me pode dicir se é seguro, se é extremadamente probable, pouco probable. Eu dígolle, non lle vou a decir porque non sei se estaremos entendendo lo mismo igual por moi probable. En todo caso sería a miña opinión, pero eu non teño por que opinar porque non sei o contexto. Isto ídolo entender moi ben porque non se pode decir. Simplemente para que entendades que é unha acusa totalmente do xuíz e que o experto non pode nada máis que dar a probabilidade. Recordade o experimento da moneda trucada. Nos podemos decir a probabilidade de que por azar salan 10 caras seguidas é de tanto, é 0,00000. Pero non podemos decir é seguro ou é altísimamente probable porque inducimos unha decisión e as decisións son del e teñen que ver moitas veces ca propia condea, ca gravedade do caso. Por exemplo, se a pena por trucar unha moeda unha multa ou unha patada no cu e tedes 5 caras, quedades moi tranquilos dicindo 7 caras, non sei canto precisaríades, pero quedades moi tranquilos dicindo culpable. Pero porque moitas veces pode ser moi costoso e imposible chegar a máis probabilidade. Pero se queredes condenar esta persona por un asesinato, igual non queredes 7 caras, se queredes 15 ou 20 ou 30 seguidas. Entendedes? Esta é unha decisión que sí que ten que ser do xuíz. Os xuíces teñen que ser educados en probabilidades. Eu teño agora a fortuna de que todos os xuíces que rematan e que aproban a oposición na escola judicial podo darlles sempre un día enteiro de ADN que prácticamente o gasto enteiro falándolles de probabilidade. Tamén doulle moitos cursos de reciclaxe dentro dos programas de formación que teñen e tamén os fiscales. Os libros de dereito contan isto moitas veces mal e identifican probabilidade con inseguridade e non é así. Non hai ninguna decisión que fagamos que non teña incertidume e o único que é a probabilidade é unha escala de incertidume e non hai que terlle medo. O único que temos que facer é entendela. Pero, aínda así, hai que educar moito aos xuíces e aos peritos.
en definitiva, cométense erros moitas veces porque o erro máis común que se comete é o que se chama, que cometen os peritos, é o que se chama a transposición do condicional. Mirade, os xuíces e os peritos preguntámonos preguntas distintas e, polo tanto, razóns de verosimilitudes distintas. Para o xuíz, o importante é cal é a probabilidade de que a mancha veña do acusado. Isto non depende únicamente do ADN, sino tamén de outras probas. Para o perito, a pregunta é cal é a probabilidade de que ese perfil de ADN que teña ese perfil de ADN se a mancha ven do acusado respecto a outro que non sexa o acusado, outra persona da poboación. Para que o entendades moi ben, entendades o que é unha razón de verosimilitude e a posibilidade de erros. Imaginadvos que se comete un asesinato. O xuíz pregunta, fai unha pregunta a un perito. Estamos en Galicia? Isto foi en Galicia? Ou estamos en Almería? O perito di, vou facer unha proba científica. Vou mirar se chove ou non durante 15 días. Non chove. El di, bueno, a probabilidade de que estemos en Almería sobre estar en Galicia, como non choveu durante 15 días, é de 1000 a 1 a favor de estar en Almería. Ou de 1000 a 1. Non se pronuncia sobre a probabilidade de que estamos en Almería ou que estemos en Galicia, senón a probabilidade de que chova nun sitio ou no outro. O xuíz o que ten que integrar este dado con outras cousas e pronunciarse. O que dixo o perito está perfectamente ben. A probabilidade de acordo ca súa observación de estar en Almería respecto a estar en Galicia é esa. Pero o xuíz di, pero non choverá, pero está todo verde e hai ríos. E aquí unha costa espectacular, dramática en Almería tamén, certamente, pero non verde. E di, non mo creo. Eu meto isto con outras evidencias e para min estamos en Galicia. Esta é a maneira correcta de proceder. A transposición do condicional é un erro frecuentísimo que induce a erros judiciais. É incorrecto que un perito diga é 100 veces máis probable que a mancha veña do acusado que veña de outra persona, porque non é eso. Eso é o que se pregunta ao xuíz. É correcto decir, a probabilidade de que o perfil de ADN é así se o acusado deixou a mancha respecto a se deixou unha persoa ao azar da poboación é de 100 a 1. E para ir rematando, sabedes que a probabilidade non é inseguridade. Ao contrario, a mellor seguridade dunha opinión dase cando se estima a probabilidade. Esta probabilidade é moi alta. Entender unha probabilidade non é intuitivo. Exixe reflexión, exixe entendela. Porque a comunicación dunha probabilidade propicia moitas paradoxas lóxicas e a experiencia non axuda. A única solución é estudar, entendelo. É a única maneira de facer unha xusticia mellor. E a maior parte dos xuizos humanos, e desde logo calqueira proba en xenética forense, posee incertidume. Ás veces pequena, outras non tanto, pero sempre existe o deber do perito comunicala. E a incertidume mídese con un estándar que é a probabilidade. A min preocúpame que os xuíces se forman ben, pero tamén os cidadáns que podan ser xurados, porque pode pasarles exactamente igual. E penso que non é que me gusten moito os xurados, pero de feito os temos, non me gustan nada. E temos que reflexionar porque son cousas que teñen que entender para se van a formar partes deles para poder conseguir unha sociedade máis libre e máis xusta. E nada máis, deixo-vos de momento. Igual tamén os poño unha clase máis pequeniña de recollida e envío de mostras que sei que vichedes, pero igual me animo a faceros un corto pequeniño, unha presentación pequeniña para ver problemas específicos do noso campo da xenética forense e para ver tamén como é a identificación en grandes catástrofes. O problema é que non me animo moito a poñer en YouTube vídeos moi dramáticos, fotos dramáticas e non sei moi ben que farei. Pero en fin, con isto remato a clase de hoxe. Sinto moito que teñan que ser virtuais, de verdade que costame moitísimo traballo. Eu sin ver caras paso moi mal.
quedo a vosa disposición para calquera pregunta que me podades facer. Tedes todos os meus contactos e a verdade que non sei, non sabedes como sinto non poder tervos ao lado e contarvos estas cousas de forma máis persoal, en directo e de outro xeito. Unha aperta forte a todos e resistide, aguantade e nada máis.